Continuando coa presentación das miñas colonias e seguimento de avances, aquí temos Camponotus barbaricus. Fai aproximadamente mes ou mes e medio que a teño e vaime bastante ben. A colonia está composta por unha raíña e 4 obreiras e toda esa prole que vedes aí, composta por ovos, larvas e pupas. Dende que a teño aínda non houbo nacementos, pero xa en breve haberá noticias, porque unha das pupas está aí que está a punto de estourar, así que mantereivos informados. A verdade é que gústame moito esta especie. Neste primeiro plano podemos observar toda a cría que hai. Como dicía, unha das pupas aí abaixo está moi interesante, así que en breve veremos cando nace. E polo resto, penso que están bastante sanas e penso que a cousa vai moi ben con elas. Por encanto, o forralleiro aquí o temos, hai un Gammarus que penso que non lles gusta de todo, polo menos comparando coas Mesor. Tamén, a modo de proba, comida para gatos para proteína e logo unha bandexa para o alimento líquido, que ese, por suposto, lles encanta.